Boas noites. O alcalde de Lugo volveu a prestar hoxe declaración perante a xuíza Pilar de Lara no marco da operación Pokémon. Fixo, segundo afirmou nestes días, a petición propia para responder a todo e para defender a súa inocencia. Orozco estaba citado para as 5 da tarde e chegou aos xulgados minutos antes. A súa chegada díxolle aos medios de comunicación que acudía para explicar, por activa e por pasiva, a súa inocencia. Preguntado por se lle sorprendeu o auto que apunta a un suposto cobro de subornos da concesionaria do guindastre, Orozco respondeu que sí. Dese auto dixo que contén afirmacións totalmente falsas sobre a súa persoa. Co ánimo de contestar a toda canta de pregunta me queira facer a señora xuíza, fun eu quen lle solicitei esta, vamos a chamar entrevista, co ánimo de unha persona inocente que tense que defender porque esa é a verdad, e a verdad solo é unha. E, polo tanto, teño que explicar, por activa e por pasiva, esa miña inocencia. E a partir de aí, pois, o que a xustiza crea conveniente. Despois desa primeira declaración saliu ese auto que vostedes coñecen, un auto no que se afirman cousas totalmente falsas sobre a miña persona e, polo tanto, pois teño que defenderme. Como xa lles dixen onte, contravindo o artigo 24 da Constitución, que dice que todos somos inocentes hasta que se demostre o contrario. Eu teño que demostrar a miña inocencia, pero vou na demostrar, en ese sentido, total tranquilidade. Visto para a sentencia o xuízo por suposta agresión sexual contra dous mozos rumanos de 28 e 22 anos que tivo lugar hoxe na Audiencia Provincial. Os feitos xulgados remontanse a novembro de 2011, cando supostamente os dous acusados agrediron sexualmente a unha moza na esplanada do Pabillón Municipal de Deportes. A defensa pide a libre absolución para os dous rapaces. Argumenta que as declaracións da vítima están cheas de contradiccións e fantasías. Mentres, o fiscal pide 11 anos de cárcere para cada un deles por delitos continuados de agresión sexual. Tamén pide 7 anos de liberdade vixiada, a prohibición de achegarse á vítima e unha indemnización para a mesma de 30.000 euros. O paro baixa en Galicia por cuarto mes consecutivo. En xuño descendeu en máis de 10.400 persoas. En Lugo o descenso foi do 3%. O número de parados rexistrados nas oficinas dos Servizos Públicos de Emprego situouse en 277.434 persoas en xuño en Galicia, o que supón un descenso de 10.452 persoas, un 3,68% en comparación co mes anterior, segundo os datos difundidos este martes polo Ministerio de Emprego e Seguridade Social. Así, a comunidade galega rexistra o quinto maior descenso en termos relativos entre as comunidades na comparación co mes de maio. Galicia encadea así con xuño 4 meses consecutivos de descensos dende que se iniciara a baixada en marzo. Por provincias, a maior caída corresponde a Ourense, cun 4,07%, seguida de Pontevedra cun 4,05%, a Coruña cunha baixada do 3,36% e no último lugar Lugo cun descenso do 3,07%. Na provincia, se comparamos o dato de desempregados, 27.697 co do ano pasado, detectamos un aumento do 3,59% de desempregados. Doutra banda, a Seguridade Social rexistrou un aumento medio de 4.843 afiliados en Galicia respecto a maio, un 0,53% máis, co que o total alcanzou case o millón de cotizantes. Por provincias, a Coruña experimentou un aumento de 1.326 afiliados. Lugo presenta un avance do 0,31% con 349 cotizantes máis, mentres que en Ourense o aumento foi do 0,43%. De todos os xeitos, como ven sendo habitual nesta época, é Pontevedra a provincia que máis cotizantes gaña, cunha suba do 0,88%.
O sector servizos e o turismo acaparan boa parte das contratacións desta época. Neste ano, as axencias de viaxes da cidade recoñecen que as vendas son algo mellores que as do ano pasado. Agora que moitos xa están de vacacións e outros contan os días para comezalas, é tempo de buscar un destino para desfrutalas. Este ano as axencias de viaxes notaron unha leve melloría na venda destes produtos con respecto ao ano pasado. Unha pequena luz ao final do túnel que non serve para grandes excesos. Este año, venta anticipada se movió más que el año pasado. En principio se va un poquito mejor que el año pasado, no mucha cosa, pero un poquito mejor sí que se vendió. De todos os xeitos, e pese a que mellorou a situación, séguese a mirar moito prezo, xa que en xeral non podemos permitirnos grandes excesos. Aínda así, as compañías non modificaron os prezos, xa que o que fixeron foi reducir o número de prazas dispoñibles. El precio más o menos es el mismo, porque lo que hacen las mayoristas es reducir vuelos. Entonces venden rápido las plazas y la oferta es igual. Hay campañas buenas, tenemos una del 10%, por ejemplo, de descuento para Baleares y Canarias ahora hasta el día 4, que son ofertas muy interesantes. E como vos lucenses, o que se busca é o sol. Por iso, o principal destino é Canarias, seguido de preto polas Baleares, e logo xa aparecen outros lugares como o Caribe. Los destinos aquí, Canarias es el más demandado por el tiempo, luego Baleares también, Caribe, pero bueno, el viaje estrella es Canarias. Sale mejor de precios, vuelo directo desde Santiago, que desde aquí tenemos el problema que tienes que ir vía Madrid a la mayoría de los destinos, y por precio también, y clima, que aquí lo que queremos es calor. E para os que aínda non se decidiron, non se despisten, xa que agora mesmo hai ofertas de última hora. Durante este mes de xullo, a DXT prevé 3,8 millóns de desplazamentos na rede viaria galega, é dicir, o 10% do total que haberá en España. Para agosto agárdanse máis de 4,5 millóns de desplazamentos. Galicia rexistra 27 puntos conflictivos, 11 deles na Coruña, outros 11 en Pontevedra, 3 en Ourense e 2 en Lugo. Na nosa provincia están localizados na Nacional 634 e na provincial DP 610. Sigue a polémica entre Goberno local e Partido Popular pola concesión do sistema Hora. Hoxe, os populares ratificáronse nas súas denuncias, din que non minten e que o Goberno local ameazou con medidas xudiciais para crear unha cortina de fume. Vemos que o que se suspende non é a execución da sentenza, o que se suspende é únicamente a Xunta de Goberno local, perdón, o decreto da Xunta de Goberno local. Por tanto, se o Goberno, nós creemos tamén, ademais, creémolo porque o di tamén este auto xudicial, que se o Goberno se houvese axeitado ou axustado estrictamente o que di a sentencia, probablemente non habería ningún tipo de problema a hora de darlle cumprimento a dita sentenza. Solo espero que por unha vez empecen a pagar os gastos xudiciales que ocasionan con diñeiro do seu peto, non co diñeiro de todos os lucenses. Entonces, xa veremos a ver se están tan dilixentes para ir ao xulgado. O mellor están, pero por outros motivos, que tamén é outro dos motivos. Cortina de fume, porque hoxe pola tarde ten que ir ao xulgado o señor Orozco. Non voluntario, como di. O xulgado chaman cando queren chamar a cada un e non cando un quere ir. E en este caso, por moito que diga o señor Orozco, vai porque o chaman. Pero, bueno, ao mellor se pretende, lles ven moi ben, unha cortina de fume para despistar e desviar a atención. Tamén lle pode vir moi ben, incluso a señora Méndez, por aquela competencia que andan na rivalidade entre ela e o señor Álvarez, a ver quen é o sucesor, e entonces ao mellor lle ven moi ben elas asomar a cabeza para dicir que está aí. Os populares tamén se queixaron hoxe do que cualifican como estado de abandono do barrio do Castiñeiro. O edil popular Ángel Trabada pídelle ao goberno local que arranxe as deficiencias da zona.
encontramos un montón de deficiencias, como puede ser, y cosas que ya denunciamos desde hace bastante tiempo, como puede ser un cuadro eléctrico que se encuentra en aquella esquina de la calle, que presenta un desperfecto y un peligro, sobre todo para los niños pequeños, que los cables están a la vista, pueden meter la mano por allí y causar cualquier incidencia. Tenemos un montón de baches, tenemos rejillas tupidas, hierros en la propia calle que podéis ver allí, que se encuentran ya al descubierto, lo que también puede ocasionar desperfectos en las ruedas de los automóviles. El mobiliario urbano, tienen un parque infantil que lleva años sin ser tocado, tenemos fuentes en el barrio que no echan agua también desde hace muchos años, tenemos problemas de limpieza, tenemos problemas de aceras levantadas. Se non hai novidades, o San Froilán celebrarase onde sempre. Así o dixo hoxe a edil de Cultura e Turismo en relación ao contencioso que presentaron os veciños da zona para que as patronais cambien de ubicación. Tamén relacionado co San Froilán, varios titulares de casetas poderían perder os seus postos se non aboan as taxas correspondentes. De momento, o escenario que temos plantexado é o mismo que había. É dicir, as festas vanse a realizar onde se realizaron o ano pasado e con esos horarios e con ese límite de ruídos que había. En principio é o que hai e é o que legalmente está establecido, polo tanto, é o que vamos a facer. E a verdade é que o que nos atopamos, por eso nos urxe, é que xa estamos no mes de xullo, e se non fan o pago correspondente, pois non sabemos moi ben a que aternos con esos postos que están todavía libres, non? Habría que volver a sacalos, claro, a concurso. Se non fan o ingreso, pois hai que volveros a sacar. Finalmente, Mauro Quiroga non seguirá no CD Lugo. O equipo marcarase esta semana como límite para decidir o futuro do xogador que finalmente disputará a vindeira temporada lonxe do Anxo Carro. O dianteiro arxentino Mauro Quiroga non xogará a vindeira temporada no Club Deportivo Lugo. O club, e máis concretamente o director xeral Carlos Mouriz, marcaranse esta semana como data límite para saber se o xogador renovaba ou non a súa vinculación co equipo roxibranco. De feito, Mouriz asegurou que estaba a estudar unha contraoferta presentada polo representante do dianteiro, que finalmente non continuará coa súa carreira en Lugo. A súa chegada ao Anxo Carro fora moi ilusionante e o seu comezo de temporada esperanzador, pero dende que o 1 de setembro se lesionara ante o Córdoba comezaron os problemas. O dianteiro quixo recuperarse en Argentina, pero o club non o desexaba así. Finalmente, Quiroga foi a operarse ao seu país natal, onde o club lle presentou unha oferta de renovación, que Quiroga declinou respostar. Agora, coa campaña finalizada, o dianteiro asegurou ter outras propostas, polo que non deu unha resposta inmediata á oferta presentada por Mouriz. Agora, coa comunicación oficial dende o club de que Quiroga non seguirá, todo fai supoñer que foi a propia entidade roxibranca a que declinou a renovación do xogador. Este venres inaugúrase na Praza Maior unha nova edición da Feira do Libro Antigo e de Ocasión de Lugo. Haberá 9 expositores que poñerán á venda arredor de 30.000 libros. Participan este ano 9 expositores, non hai espazo nin posibilidades de ter máis, aparte que penso que con 30.000 libros que van a chegar a feira, creo que cumplen perfectamente cos obxectivos de darse presenza ao libro antigo e vello, de saldo e de ocasión, que son as 4 modalidades de libros que van a participar na feira. Os participantes, os libreiros que van a estar aquí, veñen de, vai haber un de Lugo, este ano vai a ser a librería Biblos, depois veñen de Valencia, de Torrevieja, Valladolid, Ponferrada, Madrid, Granada, en fin, veñen de prácticamente toda a superficie do país, veñen con distinta tipoloxía de libros. O libro que máis abunda é, por suposto, o libro de saldo e de ocasión, o libro antigo,
Depois tamén hai unha serie de libros de moito valor, de valor histórico e tamén como curiosidades importantes dentro deste mercado. Nosotros a feira esta ten unha razón de ser fundamental e é a recuperación de un capital bibliográfico que, se non fora por estos profesionais do libro, estaría completamente esquecido ou desaparecido totalmente, non? Despedímonos cunha exposición sobre o debuxo na arte galega que se pode ver no Museo Provincial. Pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso ou no portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.